A variedade lingüística busca abrirse camiño no mundo a pesar de que todo pareza confluir no inglés. Na internet, a porcentaxe de usuarios en inglés e chinés baixou en 10 anos a menos da metade debido ao aumento de persoas que usan outras linguas. Cando se fala de linguas de enormes magnitudes, todo adoita ser moi relativo. É habitual falar do chinés como unha lingua que falan máis de 1.000 millóns de chineses. Na realidade, as diferenzas entre o que falan uns chineses e outros son tantas que en moitos casos non se entenden entre eles, e moitos lingüistas consideran que o chinés, máis que unha lingua, é unha familia de linguas. Aínda así, dada a disciplina asiática e as dimensións de China, os chineses chámanlles dialectos ás súas linguas. O dialecto máis falado é o mandarín e despois o wu. O terceiro dialecto en número de falantes é o cantonés. Recentemente, houbo manifestacións da mocidade na cidade chinesa de Guangzhou para pedir a conservación do cantonés, un dialecto que falan 70 millóns de persoas na provincia de Guangdong, en Hong Kong e en Macao. É dicir, un dialecto que ten máis falantes cos que suma o inglés contando Reino Unido, Irlanda e Malta. Recentemente, o Parlamento Europeo pediu a China que renuncie a eliminar o tibetano do ensino na rexión autónoma do Tíbet e a China comprometeuse a que no 2015 todos os nenos das zonas agrícolas e de pastoreo do Tíbet recibirán polo menos 2 anos de educación infantil gratuita, tanto na lingua tibetana como en chinés mandarín. O 22 de novembro de 2010, Panamá, na súa gaceta oficial, recoñecíalles a 7 linguas indígenas a condición de valor histórico e patrimonio da humanidade. Son as linguas das etnias Ngabe, Buglé, Kuna, Emberá, Bunan, Naso-Tirdi e Bribri. Terán educación bilingüe e desaparecerá a prohibición de que os nenos falen unha lingua indíxena ou usen o vestiario tradicional. Nesa mesma liña, o 18 de novembro de 2010, as Cortes de Castilla y León aprobaron establecer na Lei de la Comarca del Bierzo que a lingua galega deberá gozar de respeto e protección no Bierzo e que a comunidade terá que facilitar a súa promoción nese territorio. E no Senado español, dende o 1 de xaneiro de 2011, pódese usar calquera das 4 linguas oficiais. A variedade lingüística, pouquiño a pouco, abre camiño no mundo. Sentímola cando vemos alguén que ten algo que nós queremos. Anexa. Están no ceo facéndolle compaña á lúa. Estrelas. Pois como sabes? Nisto das linguas no mundo hai dúas correntes. Por un lado está a busca dunha lingua internacional que ata o século XVIII foi o latín, no principio do século XX era o francés, no principio do XXI está sendo o inglés e se cadra dentro de 50 anos é o mandarín da China. Todo depende de onde estea o poder económico e político nese momento. Pero hai unha segunda corrente igualmente mundial e igualmente forte que é o renacemento das linguas pequenas que reivindican a súa plena legalidade no seu propio territorio. E hoxe vimos como Europa pediu a China que respete o tibetano e vimos como Panamá legalizou 7 linguas que nin sabíamos que existían e vimos como os bercianos conseguiron que se respete a lingua galega que les falan. No fondo desta segunda corrente está o principio de que todos os seres humanos somos iguais en dignidade independentemente do tamaño da lingua que falemos. A vos.